O día, nós pensamos que si por fin se presentan os orzamentos de Narón de 2024, entrando o segundo trimestre do ano, eso sí, moi lonxe do que estábamos acostumados. E teño que confesar que dende outubro do pasado ano, cando o BNG presentamos as nosas propostas, ata que tivemos a primeira constancia das vosas intencións aló por febreiro, cheguei a ter certo nerviosismo, non? Ata cheguei a plantexarme que un goberno de tega en minoría podía optar por non presentar uns orzamentos e pasar o ano con eles prorrogados cos problemas que eso pode traer ou facer unha moción de confianza. Porque claro, en outubro, cando o BNG presentamos as nosas propostas, estábamos botando en falla o paso natural que entendemos que nunha democracia normal debería estar sucedendo a esas alturas, cun goberno en minoría, que non era outro que a negociación coa oposición para lograr uns orzamentos de consenso cos apoios suficientes. E nós, o BNG de Narón, a forza política, me refiro, xa non tanto ao grupo municipal, porque sabedes que somos unha organización asamblearia, tiñamos o traballo feito para recibir esa chamada e intentar darlle unha volta a estes orzamentos de 2024 e chegar a Narón un pouquiño a ese estilo de concellos tan de moda, vou decir, porque sempre digo premiados, que son os concellos do BNG. Bueno, ao fin saltamos ese paso da negociación, en febreiro o soupemos, pero ainda esperamos 2 meses máis para, por fin, agora sí, estar diante do vosso orzamento. Notase que este ano houve que traballalo un pouquiño, porque as contas, bueno, nós non as vemos tan terribles como as pode ver o voceiro do PSOE, pero é certo que xa non están tan saneadas como o traballo en facenda do BNG as deixou. O feito está, efectivamente, en que acudides a un crédito para cadrar as contas. E acudides a un crédito, pois, en aumentar a porcentaxe de investimentos, que ano tras ano denunciamos que é chamativamente pequena, por usar unha expresión bonita. É chamativamente pequena todos os anos, acudides a un crédito por esa mala práctica vosa, tamén, por seguir usando expresións bonitas, de non traballar ben os orzamentos. Bueno, supoño, decides aquí e aló, na memoria da alcaldía, por exemplo, da importancia do orzamento como elemento planificador do presente exercicio, bueno, é así, non? Logo, aos 35 millóns de euros que podemos ter de media iniciais, lle engadides 16 ou 19 millóns de euros, como nos anos anteriores, e logo, pois, deixades en executar 14 millóns de euros. Bueno, é a vosa maneira de funcionar, non? Supoño que diredes, non, poñede partidas grandes, que vale máis que sobre, non? Ainda que teñamos que pedir un crédito. E ano tras ano vos pedimos unha verdadeira planificación política que veña plasmada nos orzamentos, que se note un goberno con vitalidade, con gañas de traballar. A verdade é que nestes orzamentos, o fundamental, o traballo político non muda. Mirade, esta semana estiven cun amigo que é técnico nun concello do BNG, técnico, non político, e lle preguntei que tal se traballaba con eles, cos políticos do BNG, e me contestou palabras literais. Queres creer que estamos buscando partidas onde sobren 100 ou 200 euros para usar noutras cousas? Bueno, a verdade é que ele mo decía como que era moito traballo para ele, pero eu, a verdade é que o escoito con moito orgullo, porque eso é nun concello BNG, non? Igual ese é o truco, demasiadas ganas de traballar para os medios que hai. E mentres en Narón, ano tras ano, dende hai 5, liquidamos orzamentos como este, moi parecido, que presentades hoxe, con 500 partidas que xa eran remanentes a final de ano. E apenas unha quincena que se modifican negativamente para usar noutras cousas. E o resultado xa o dixen antes, millóns e millóns de euros en executar. Pero cando o goberno non vede esas cousas tan bollantes como sucede agora, antes de indagar nesas partidas que ano tras ano deixan, xa non digo 100 ou 200 euros, digo decenas ou centenas de miles de euros cada unha, sen executar, decides eliminar as axudas ás asociacións para realizar as celebracións tradicionais que xuntan a veciñanza. O agosto de xuvia foi a primeira en caer, a seguinte, se ninguén o remedia, vai ser a festa dos Liscos de Doso. Cousa que dentro do BNG intentamos evitar por activa e por pasiva,
ata presentamos unha moción para que os orzamentos garantiran a súa continuidade. E aínda hoxe, como acabo de explicar, non entendemos como Terra Galega e o PP de Narón se puideron opoñer a isto, porque había alternativas, como acabo de decir. E aínda que hoxe saíamos con estes orzamentos aprobados, o BNG non renunciamos a seguir pelexando por esta causa xusta, que é para o que estamos aquí. Para pelexar e traballar polas causas xustas, do lado de quen as apoie e en frente de quen as negue. Por eso, tamén dimos a cara para que se contemplase neste orzamento a xestión de madrugadores por parte do Concello. Nós, de feito, presentamos unha moción e temos a esperanza de conseguilo e parece que hasta vamos ben encaminhados, onde se a Xunta non se facía cargo deles, como ten que ser que o propio Concello o faga, a través dun modificado de crédito. Que sabemos que é a Xunta de Galicia quen debería asumir este servizo, claro que sí. Por iso aquí, no Parlamento, tedes ao voso carón ao BNG para exixirlle que cumpla coas súas obrigas. Pero se parece injusto pedirlle á nosa administración que xestione o servicio, máis injusto é pedirlo ás AMPAs. Por iso, vémonos na obriga de poñernos do seu lado cando piden auxilio ao Concello. E teredes ao voso carón tamén ao BNG ou abandeirando as exixencias á Xunta de Galicia para que invista equitativamente nos concellos esteñan gobernados polo PP ou por outras forzas políticas, como é o noso caso, para que reforme os colexios en estado ruinoso de Narón, para que asuma a xestión das escolas infantís, para que cree residencias de maiores, centros de día, vivendas sociais no noso concello, e para que dunha vez se faga cargo e non teñamos que destacar, que se faga cargo do custe total do servicio do SAF, digno, porque sabemos que estes, en xeral os orzamentos dos concellos, están moi condicionados pola pésima xestión da Xunta de Galicia. E a necesidade de asumir funcións impropias que merman as nosas capacidades para asumir as nosas. E tamén abandeiraremos as exixencias ao Estado, porque aquí e aló, no Congreso dos Diputados, tamén se arreglan os orzamentos. O BNG defendemos o cambio nos baremos para o reparto da participación dos tributos do Estado. Mirad, que comentabas antes. No capítulo de ingresos deste orzamento, excepcionalmente, este ano é moi destacable, como ben comentabas, este punto, ¿no? cunha subida excepcional, precisamente pola liquidación do ano 2022. E nos aumenta o ingreso prácticamente nun 1.000.000 de euros, pero insisto, isto é excepcional este ano por esa subida. Ben, pois este ano, no orzamento, acadamos unha cuota de 250 euros por habitante en Narón. Pois a media dos concellos de España, sen contar Galiza, está habitualmente nos 256 euros por persoa, habitualmente. Así que mudando estes criterios para non discriminar a Galiza, non debería ser excepcional este 1.000.000 de euros a maiores deste ano para o Concello de Narón, senón que poderíamos contar todos os anos con el, cos beneficios grandes que eso causaría, claro. E como é xusto, o BNG estamos dando o callo por el, a carón de quen tamén o crea xusto. E falando de asumir gastos impropios, tamén cabe destacar nestes orzamentos o pago por parte da veciñanza de Narón das obras de saneamento da marxe dereita da ría. A única ría onde o Estado non asumeu o custo total da infraestrutura, e o BNG fomos os únicos daquela que nos opuxemos a esta discriminación, quedando solos. Nin Tega, nin PP, nin PSOE ao noso carón. E cabe destacalo nestes orzamentos, claro que sí. Nos de décadas anteriores tamén. E nos de décadas que quedan por vir. Porque isto vamos tardar moito en pagalo. Pero cabe destacalo, sobre todo nestes orzamentos, porque son os primeiros onde se reflite a imposibilidade de que a xente usuario poida asumir o coste do servizo, subindo todavía máis os recibos de Cosmo. Xa altos. É, por primeira vez, donde o orzamento asume facerse cargo de parte deste costo, pasando a ser os fondos do Concello que teñen que asumir estas perdas. Eu non sei se en situacións como estas ás veces pensades maldito o día que non lle fixemos caso ao BNG, porque a verdad que nos complica as cousas e para varios anos. Porque postos a posicionarse nas funcións impropias, mellor librar as AMPAs da xestión de madrugadores que librar o Estado de pagar as obras que asumeu en todas as rías menos esta.
En definitiva, estes non son os orzamentos que o BNG desexamos. E non podemos votar a favor, porque non imos renunciar a seguir pelexando polas causas xustas, porque falta moito por facer en Narón. E, ademais do que xa fun citando, precisamos mudar os orzamentos habituais por uns que melloren a eficiencia económica dos servizos. E para elo sería urxente facer un estudio económico-financiero sobre a xestión das bibliotecas públicas de Narón, coa intención de pasar a unha xestión directa. O mesmo con Cosma. Hai que ir facendo para valorar se unha xestión directa a partir de 2027 pode abaratarnos o precio desproporcionado dos recibos trimestrais. Pular por unhas negociacións na mancomunidade para unha xestión común da recollida do lixo e así poder abarcar proxectos máis ambiciosos que non supoñan queimar hasta o 60% do plástico que reciclamos a veciñanza de Narón. Ademais, ao BNG nos faltan investimentos en patrimonio e cultura, porque para min non é destacable nestes orzamentos, como mencionabas, que o muiño de Xuvia se poña en servizo, senón que era destacable en todos os orzamentos anteriores que a oitava cidade do país non contase cun museo. Precisamos agora, tamén, comenzar coas obras do muiño das Aceas, polo menos as máis urxentes, para evitar que o patrimonio que contén se siga destruindo. Precisamos que o paseo fluvial ata Pedroso se vaya convertendo nunha realidade, non só nun anuncio do periódico. Precisamos investir no rural, continuar coas obras de saneamento ata chegar a todas as parroquias, facer obras que favorezcan a súa dinamización, como a modernización das instalacións da Feira do 13 ou a coberta da pista de Doso. Precisamos pensar nunha segunda piscina climatizada, ubicada máis perto do rural, ademais, para favorecer o servizo a todas as veciñazas. Precisamos a merca dunha zodia para o servicio de rescate, xa que somos un concello en liña de costa, e na nosa ría se practican deportes. Precisamos crear un CIN en Narón, para prestar unha atención especializada a mulleres vítimas de violencia de xénero, maltratadores e a persoas LGBT+. Bueno. Precisamos chegar en orzamentos como este a destinar o 1% para a igualdade, cifra que estamos moi lonxe hoxe todavía. Bueno, é unha manchea de cosas que fomos presentando todo o ano, que presentamos en outubro unha lista máis grande, que estamos listos e listas para traballar nelas. Así que, inda que, inda que hoxe, a verdade, nos vamos a favorecer que estes orzamentos saian adiante por a nosa práctica de oposición constructiva, porque, bueno, creemos que gobernar Narón con os orzamentos prorrogados crearía unha perda de 2,5 millóns de euros e valoramos algúns investimentos que o propio BNG temos demandado, así como o aumento necesario da cantidade de euros nos convenios de varias entidades que tamén temos demandado. De todos xeitos, que ninguén dubide que seguiremos todo o ano traballando para que a súa execución a dos orzamentos seña impecable, porque non necesitamos máis obras con sobrecustos que logo non cumpran unhas expectativas ou unha función. Bueno, traballaremos para melloralos tamén dunha maneira xusta. De momento, nada máis, creo que xa levo todos os meus minutos agotados.